Milagre en Turquía. Home rescata vivos a unha nai e aos seus fillos. Morre dunha peritonite non diagnosticada unha rapaza de 12 anos. A rapaza acudira 3 veces a urxencias e dixéronlle que era un virus. Os pais estudan accións legais. Zelensky cualifica de provocación a OTAN os ataques sobre Ucraína cada vez máis próximos a territorio da OTAN. Morren 2 persoas, unha delas un rapaz de 6 anos, nun atropelo intencionado en Israel. As probas de ADN confirman que o seme da vaxina da vítima era de Dani Alves. Froilán marcha a Abu Dhabi despois da polémica do after. Morre un home en baños de molgas ao caer de unha árbore en Riba. A Asociación Profesional de Bombeiros e Bombeiras Forestais de Galicia tilda de chapuzo o proceso selectivo de estabilización que pretende reducir a temporalidade do emprego público da Xunta polos cambios producidos co prazo aberto. Necesítase sangue cero negativo.